vimos observando as consecuencias das medidas que adoptou a Xunta a finales do ano pasado, sobre todo consistentes no famoso protocolo de homoxenización da solicitude de discapacidade e a dependencia. No seu momento denunciamos a impresión inicial que nos provocaba, entón, no seu momento e tal, e nestes momentos o que estamos un poquinho en condicións de facer unha valoración máis polo miúdo de cales son as consecuencias que estás tendo ese procedimiento unificado que logo, que nos clasificamos que es un procedimiento que basicamente é unha cortina de fume, é unha campaña de propaganda para intentar disimular a mala xestión que desde o goberno galego se está facendo das listas de espera e xustificar e seguir sin facer o que teñen que facer fundamentalmente, que é fortalecer os equipos de avaliación da dependencia e da discapacidade, que é o que realmente axudaría a reducir as listas de espera. Por en medio, xa estamos en condicións de poder afirmar que se trata de unha chapuza absolutamente cuestionable desde un punto de vista técnico,